Ás portas da Casa Consistorial, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, foi recibido pola alcaldesa Teresa Villaverde, así como tamén por outros membros da Corporación Municipal. Esta era a primeira visita que o presidente provincial realizaba a este municipio e tiña como principal finalidade coñecer as obras levadas a cabo neste último ano e que foron financiadas con cargo ao Plan Único cun investimento total de máis de 743.000 euros. Trátase na maioría dos casos de obras de mellora de viais, como a realizada no camiño ao Complexo Medioambiental de Serbia ou no de Crons á Igrexa de Camboño. Durante a visita, o presidente e a alcaldesa visitaron tamén o acceso a Berrimes e os parques infantís de Portobravo e a Escavia, mellorados tamén con cargo a outros plans da Deputación, como tamén o foron os acondicionamentos dos locais sociais de Aldea Grande, Béxeres, Vilacova, Escavia e Lesende. Pois estes fondos de inversión da Deputación axudan para, nesta vila en concreto, desde adaptar centros sociales en Lousame, para mellorar parques infantís, concretamente, como de Lesende, en Bréxeres, para mellorar pavimentos en Silvarredonda, en Camboño, es decir, en Berrimes, prácticamente todo está investido en equipamentos públicos que melloran a calidad de vida da xente. Por tanto, creo que é unha marca para a Deputación, goberne quen goberne, este quen este, que é imprescindible para un concello pequeno, non? A rexedora aproveitou a presencia do presidente provincial para pedir tamén o seu apoio para dous novos proxectos, como son o arranxo da estrada de Comparada a Ponteveluso e unha nova fase no acceso de Portobravo con Furco, pasando por Aldea Grande e Chave. A que vai de Comparada a Ponteveluso, pasando por Xestoso, Aldarís, e iso, leva moito tempo facendo pequenas actuacións, pero que necesita que se lle preste unha especial atención, e esta que se inicia agora, que eu considero que vai a ser como a primeira fase, o que está a facer agora en Aldea Grande, eu a sello manifestar ao diputado porque veu in situ lle puden explicar, pasando por Chave e por todos os núcleos de poboación. Este sería a primeira fase, logo teríamos que abordar unha segunda, e vou la presentarei nunha visita próxima, estame facendo un borrador de proxecto, e sei que son tempos que non son, estamos empezando a mellorar e se nota, pero que en vez de facelo todo como eran previsións anteriores dende o goberno de Moreda, imagínate, ir facendo esa actuación, logo facer unha seguinte actuación. Eu creo que en 3 fases podería quedar esa carretera aceptable para a seguridade vial. Eu collo o guante que di a alcaldesa e nos comprometemos a ir facendo por fases o vial, non? Porque non é outra maneira. Podes que veña aquí a prometer que se vai a facer 1.800.000 euros en Lousame de golpe, non é nada fácil, e polo tanto creo que os veciños con que vexan que un se compromete, que vai executando a inexeña por parte sovial, menos é nada, non? O presidente provincial informou tamén de que este mesmo mes xa se iniciaron os trámites de expropiacións para a ampliación e mellora da DP 4201 en Aldea Grande, cun presuposto de 304.000 euros. E tamén se levou a cabo o inicio do proceso das expropiacións necesarias para a construción dunha nova ponte sobre o rego de Pesqueiras, na estrada DP 4202, cun orzamento de 267.000 euros.